Ola, que tal? Bo día. Abrimos hoxe exclusivamente a xanela de Radio Liberdade co atontamento propio da época estival, condicionado polos rigores de calor extremo. Poden dar justificación e explicación oportuna da sucesión de lametadas e pastiches que os ofrecemos. Advertimos que escasea o humor e o goce animal. No dejaremos que os hagan daño. No cine comercial, Jurassic World Renacer. Cuarta entrega dunha nova franquía cun novo director, elenco, chiscadelas o filme de 1993 onde nada pode sair mal. O primeiro é que saiba. Desde os primeiros planos de Jurassic World Renacer, a oferta de chucharía resulta rechamante. Cando o paleontólogo que interpreta Jonathan Bailey ten que tomar a crucial decisión de se debe ou non enrolarse na expedición a un lugar remoto na liña do Ecuador para extraer o ADN de 3 especies de dinosauro cuxa sangre permitirá fabricar un medicamento milagroso para a supervivencia da raza humana, faino metendo a man no peto e sacando unha caixa de Altoids, caramelos mentolados que non faltan nos cinemas, gasoliñeiras e aeroportos dos Estados Unidos. Sen liñas de diálogo, a súa deliberación vai acompasada polo ruído do caramelo dando voltas na boca. Non contentos con iso, a caixiña de Altoids terá outra aparición estelar se cabe máis absurda e descarada nun dos escasos momentos que remiten á épica prehistórica dos dinosaurios. Hai máis. No minuto de gloria, cando un científico tira o chan e provoca un accidente no laboratorio secreto desta errada continuación dunha franquía que se iniciou no 93, como dicíamos, e reventando os blockbusters a portas da nova era digital. Esta vez a cousa vai máis de mutacións de dinosaurios con aires de alienígena freak e de conseguir o ADN de especies que van por terra, mar e aire. As citas e referencias son máis obvias, todo vale se se pisa terreo coñecido, da Kenya, de Alien, de Indiana Jones, de King Kong, pasando por ET, con homenaxe explícita a cargo dun puñado de chocolates de M&M's. E tamén é moi pouco alentadora o resto da grella provincial. Padre non máis que un 5 en Leiro, Xincio de Limia, tamén Como entrenar a tu dragón, e se separa Leiro con, repetindo, de F1 a película. Salvan un pouco as propostas do cine comercial, pero organizado por o Cineclube Groucho Marx do Barco de Valdeorras dentro das actividades do Lecer do Concello de Barco de Valdeorras, este sábado ás 10:30 no recinto Silfest de Valdeorras, Trolls 3, todos xuntos. Un fuerte aplauso para Trolls. Despois de 2 películas de verdadeira amizade tonteando sin parar, Poppy e Branch son oficialmente parella. A medida que se van coñecendo e facendo máis próximos, Poppy descubre que Branch ten un pasado secreto. No seu día foi integrante dun grupo musical favorito da nosa heroína Brozone, unha boy band formada por el e os seus 4 irmáns Floyd, John, Dory, Spruce e Clays. Complica a liña temporal da franquía se non estás moi metido nesta emocionantísima entrega de Trolls 3. A mensaxe sobre a verdadeira familia que te respeta e acepta é o rasgo fundamental deste filme, frouxo, pero que encantará a quen seguía as anteriores polo mesmo diseño de animación. E o mesmo Cineclube programa para o próximo xoves ás 11:15 na Praza Maior do Barco de Valdeorras Kung Fu Panda 4. Soy el guerrero del dragón, eso es lo que soy. ¡Chacaflu! ¿Qué sabré yo de ser un líder espiritual? ¿Qué tienes en la mano? ¡Una galletita! Fuiste elegido para ser algo más de lo que ya eres. A historia, 16 anos despois da primeira entrega, o mestre espiritual do Val na procura dun digno sucesor sigue e as aventuras siguen na China, cuso amor polo Kung Fu só compárase co apetito insaciable do protagonista. Outra frouxa película de animación para a chavalería máis nova. E con ela marchamos. Ata o próximo venres.